empezamos luego. Buenas tardes a todos y gracias por su presencia. Reverendísimo Vicario General, don Mario, dignísimas autoridades, estimada María Dolores, señoras y señores, bienvenidos todos y muchas gracias, muchísimas gracias por acompañarnos en este acto tan significativo para Cáritas Diocesana de Lugo. Por este foro que hoy cumple 30 años, parece que fue ayer, pero ya pasaron 30 años. Han pasado personalidades de gran prestigio, pensadores, obispos, autoridades locales, nacionales e internacionales. Toda clase de personas que nos han ayudado a reflexionar y a dar eco sobre las distintas injusticias y desigualdades que las personas más vulnerables sufren. Hoy tenemos el placer de poder contar con doña María Dolores Fernández Galiño, nuestra ilustre conferenciante que nació en Carballiño, en Orense. Es licenciada en Derecho. En 1989 superó las oposiciones de ingreso en la carrera judicial y también las oposiciones de ingreso en la carrera fiscal. En la carrera judicial estuvo destinada de 1990 a 1992 en el Juzgado de Primera Instancia e Instrucción número 1 de Ponteareas. Ascendió en 1992 a la categoría de magistrada, con destino desde el 92 al 2001 en el Juzgado de lo Social número 2 de Pontevedra. Desde 2001 estuvo destinada en la sección segunda de la Audiencia Provincial de A Coruña. Y en la carrera fiscal se encuentra desde su ingreso con la categoría de abogada fiscal, en excedencia. Tiene reconocida la especialización de Derecho Civil de Galicia. Fue nombrada Valedora do Pobo en 2019. Está casada y tiene 2 hijos, que se llaman Fernando y Fátima. Estimada María Dolores, en nombre de Cáritas Diocesana de Lugo, le expreso nuestro más profundo agradecimiento. Es un gran honor tenerla entre nosotros, nada menos que la Valedora do Pobo, y contar con su colaboración. La escuchamos con gran placer y atención. Muchas gracias. Gracias. Moitas grazas, presidente de Cáritas Diocesana de Lugo, señor Ginés Plaza. Moitas grazas, don Mario Vázquez, Vicario General de AN, presidente do Cabildo da Catedral. Moitas grazas por a vosa presencia, a súa delegada Isabel Rodríguez, o delegado da Xunta Javier Arias, o director de Inclusión Social Arturo Parrado, a concelleira de Benestar Social do Concello de Lugo Olga Racamonde, a concelleira de Muller e Igualdade Silvia Alonso. Moitas grazas tamén ao presidente e á presidenta do Círculo das Artes de Lugo por ceder este espacio para poder estar hoxe aquí. Moitas grazas a todos os presentes. Seguramente me deixei alguén por aí, disculpadome se iso é así. Grazas por permitirme estar hoxe aquí compartindo este tempo con vos. Cando me chamaron para decirme si podería estar hoxe aquí para facer este pregón conferencia, eu preguntei que era isto de un pregón conferencia, non? E me dixeron, pois entra na web, escoita algún dos anos anteriores e xa vas tomando nota, non? Eu, como son ben guiada, o fixen, non? Entón, o primeiro que me decatei é da categoría humana das persoas que me precederon en este acto, non? Entón, tamén teño que dicir que me sentí un pouco abrallada, non? Escoitando o do ano 2018, que era de Bieito Rubido, ao rematar o acto, o monseñor Alfonso Carrasco decía que a caridade despértanos no corazón, na conciencia e na fe. Ese despertar na conciencia, ese ser conscientes
é un antídoto frente á invisibilidade do que o sacerdote católico Joseph Brevinsky chamou o cuarto mundo, que son esas persoas as que a sociedade lle nega mesmo a súa identidade, non? E con isto se anticipo un pouco do que vou a tratar, a falar en primeiro lugar, que vou a falar da pobreza e dos pobres, que é un tema que ademais a mí me interesa desde un punto de vista personal, pero tamén é un tema central abordado na institución da Valedora do Pobo. Cáritas defínese, según o seu código ético, que é como a expresión do Ministerio da Caridade da comunidade cristiá inspirado no Evangelio e na doutrina social da Igrexa. Cáritas que no ano pasado atendeu en Lugo a 22.008 persoas, un 25% máis que no ano anterior. A súa misión como acción da comunidade cristiá é promover o desenvolvemento integral das persoas e os povos, especialmente dos máis pobres e excluídos. Pero que factores definen a pobreza? Tradicionalmente, identificouse a pobreza como a carencia de recursos económicos, pero trátase dun fenómeno máis complexo, que infrinxe sufrimento a quen a padece, que desborda con moito o ámbito do meramente económico, inda que a carencia de recursos poida ser normalmente a causa máis ostensible da pobreza. A pobreza entraña privacións orixinadas en dificultades económicas, pero non se esgota aí, pois se trata dunha condición sociocultural integral que abarca ou polo menos afecta seriamente a totalidade das dimensións da persoa que a sofre. O testemunho recollido por o pai Joseph Brevinsky, el mismo, ademais, coñeceu moi de preto a miseria e tamén teño que dicir que baixo a súa iniciativa Nacións Unidas instaurou o 17 de outubro como Día Mundial de Rexeitamento da Miseria. Pois, como digo, Joseph Brevinsky ensínanos que os máis pobres dignos a miúdo non é ter fame, non é saber ler, nin siquera non ter traballo. A peor desdicha do home, a peor das desdichas, é saberse contado como un ninguén. O momento mesmo, os teus sufrimentos son ignorados. O peor é o desprezo dos teus concidadáns, porque é o desprezo o que che ten a marxe de todo dereito, o que fai que o mundo desdeñe o que ti vives e o que che impide ser recoñecido como alguén digno e capaz de responsabilidades. A desgraza máis grande da pobreza extrema é ser como un morto en vida a todo o longo da existencia. A pobreza, e en particular a pobreza extrema, é unha combinación de escaseza de ingresos, falta de desenvolvemento humano e exclusión social, que se alimenta con prexuízos cara as persoas pobres que arrincan desde as orixes da civilización occidental. Rudolf von Jhering, un dos xuristas máis destacados do século XIX en xeral da historia do dereito, lembraba a desigual situación dos ricos e dos pobres no dereito procesual da antigua Roma, pois a carga da proba, explica Jhering, corresponde sempre aos plebeyos en calquera das súas controversias cos patricios. Para superar esa carga da proba, os plebeyos debían tomar na súa man bolas de ferro candentes ou meter a súa man nunha vasilla con aceite fervendo, e se o plebeyo manifestaba queixa é que estaba a mentir. Tales prexuízos persistiron ao longo da toda a historia e mesmo acentuáronse coa Revolución Burguesa, a pesar de que a igualdade se erixía nun dos seus valores. Liberdade, igualdade e fraternidade é o coñecido lema da Revolución Francesa. Pero se trataba de unha igualdade dos homes propietarios. Por exemplo, o dereito ao voto non era universal, senón que só recoñecíase os homes con determinado nivel de riqueza. Digo tamén os homes, non as mulleres. Sufraxio censitario.
Segundo esta doutrina liberal, todos os homes, novamente os homes, en igualdade, estaban todos en unha situación de igualdade, polo que nunha sociedade baseada no libre mercado, alcanzar un nivel de riqueza suficiente para poder votar e, en xeral, acceder á ciudadanía viña de seu. Por iso, na sociedade liberal decimonónica imperaba a idea de que a pobreza era un vicio persoal, pois se o ordenamento xurídico recoñecía a liberdade das persoas e a igualdade, non aproveitar as oportunidades de progreso só podía obedecer a un vicio persoal, salvo circunstancias extremas. Por iso, é polo que as leis de pobres da época exixixen unha acreditación deprimente e indigna da situación de miseria, unha pobreza de solemnidade e, en última instancia, condicionasen a concesión das axudas a unha decisión discrecional da autoridade pública de beneficencia. Indo hoxe en día, o noso Código Civil do século XIX conserva unha norma na que utiliza a terminoloxía de amo e criado, está vixente, aunque non se aplica, segundo a cal, na relación de servizo doméstico entre o amo e o criado, o amo será crido, salvo pobre en contrario, sobre o tanto do salario do servente doméstico e sobre o pago dos salarios percibidos no ano corrente. Como podemos creer no que din as persoas pobres? Porque non teñen razonamento nin saber dar consellos? Porque siguen sendo pobres? Porque as persoas pobres teñen tantos fillos? Porque as persoas pobres non se esforzan máis? Porque as persoas pobres se drogan? Porque as mulleres pobres prostitúense? En suma, que teñen os pobres na cabeza? É unha frase feita viral dunha moza argentina, Mayra Area, que comparte a súa propia existencia de nacer e crecer nun asentamento en situación de pobreza na provincia de Buenos Aires, Argentina. Estas e outras preguntas, en máis dunha ocasión, que escoitamos en máis dunha ocasión, encerran prexuízos contra as persoas pobres que ainda hoxe en día se manteñen. O refraneiro popular, testemunha das ideas da sociedade, expresouno de moitas maneiras. O pobre acha pechadas todas as portas, o rico todas abertas. O pobre non ten autoridade, aínda que diga a verdade. O pobre non vai a concello, nin admítese o seu consello. O pobre non ten amigo. Estes prexuízos contra as persoas pobres, a porofobia, maniféstanse conxunturalmente nunha violencia expresa que se explica pola existencia doutra xeita menos visible, que é a violencia estrutural, e que na actualidade canalízase en moitas ocasións a través das novas tecnoloxías. Estas novas tecnoloxías da información e a comunicación funcionan como un anel de Higgs, dando invisibilidade a quen utiliza as TIC para facer o mal. As TIC facilitan a invisibilidade das opinións e gracias a esa invisibilidade, a nada que busquemos en internet, atoparemos mensaxes de odio contra as persoas pobres, sen teito, inmigrantes, doutras etnias, contra as persoas excluídas. A mensaxe de odio en poucas ocasións aparecen transidos, además, por un rumbo de xénero. Vamos, entón, agora a facer unha aproximación ao enfoque de dereitos humanos na loita contra a pobreza. Polas consecuencias da pobreza sobre as persoas que padecen a pobreza, en particular extrema, exige ser examinada con un enfoque de dereitos humanos, e que en toda a elaboración xurídica dos dereitos humanos perde consistencia cando se confronta coa realidade de centenares de millóns de persoas pobres e excluídas que ignoran mesmo que teñen dereitos e dignidade. Por iso, e polo que o tema da pobreza sexe examinado por todas as institucións internacionais sobre dereitos humanos a nivel universal e tamén a nivel europeo. Nacións Unidas. A Declaración Universal de Dereitos Humanos de 1948 ven interpretado polos organismos de Nacións Unidas, por suposto tamén pola doutrina,
como un todo unitario, de maneira que o goce das liberdades civís e políticas e o goce dos dereitos económicos, sociais e culturais son interdependentes. O ser humano privado dos dereitos económicos, sociais e culturais non representa a persoa humana que a Declaración Universal de Dereitos Humanos considera como ideal do ser humano libre. Proxectado sobre o tema da pobreza, esta, en canto impide gozar dun nivel de vida adecuado, supón directa ou indirectamente a vulneración non só de dereitos económicos, sociais e culturais, senón tamén a vulneración de dereitos civís e políticos. Nelson Mandela afirmaba que a pobreza extrema é unha nova fase da escravitude e do apartheid, e que a pobreza extrema, como ocorre coa escravitude e o apartheid, é unha causa de opresión que ven imposta a sectores da poboación desde o seu nacemento e como consecuencia de unha determinada orde social establecida. Con todo, non se aprobou ningún convenio internacional obrigatorio en materia de pobreza que implique os Estados na loita pola súa erradicación. Todo máis que se chegou no ámbito universal e no ano 2006 a un proxecto de principios reitores sobre este tema pobreza e dereitos humanos, os dereitos dos pobres. Resulta oportuno lembrar neste momento algúns deses principios que, como digo, non forman parte dun convenio que sexa obrigatorio, pero poden ter un valor interpretativo. Principio 1. A pobreza é unha condición humana que se caracteriza pola privación continua ou crónica dos recursos, a capacidade, as opcións, a seguridade e o poder necesarios para gozar dun nivel de vida adecuado e de outros dereitos civís, culturais, económicos, políticos e sociais. Principio 2. Fala da dignidade. A extrema pobreza e a exclusión social constituen unha violación da dignidade humana, polo que se debe dar prioridade á adopción de medidas nos planos nacional e internacional para eliminalas. Principio 3. Fala do enfoque de dereitos humanos. As persoas que viven en situación de extrema pobreza están legitimadas para exixir que as políticas e programas nacionais e internacionais cuxo obxectivo sea erradicar a extrema pobreza lévense a efecto respetando os principios dos dereitos humanos e os principios dos presentes principios reitores. E principio 4. Fala da participación. As persoas que viven na extrema pobreza teñen dereito a gozar plenamente de todos os dereitos humanos, incluído o de participar na adopción das decisións que lle conciernen e contribuir ao benestar da súa familia, a súa comunidade e a humanidade. Ademais, o proxecto de principios reitores contén referencia a temas críticos como a pobreza como forma de estigmatización e discriminación, o dereito á identidade, o dereito a manter unha familia, o dereito dos pobres a medidas destinadas a proteger a súa vida e integridade fronte á violencia que sofren moitas veces por parte de outros individuos. Por iso, este proxecto pódese marcar como o inicio dunha inflexión histórica como un punto de partida para integrar un enfoque de dereitos humanos no tema da pobreza. Con todo, os Estados, aínda admitindo declaracións como as expostas, son remisos a admitir que a pobreza constitúe unha violación dos dereitos humanos, o que supón diluir o componente capital da protección internacional, que é identificar os responsables dunha violación dos dereitos humanos. Un enfoque completo de dereitos humanos vai máis aló de declarar dereitos, tamén exixe a súa efectividade na práctica. Unha identificación que no caso da pobreza comportaría delicados e difíciles problemas. Quen responde frente aos pobres e a pobreza e sobre que bases xurídicas debe responder? Segundo diferentes convencións internacionais sobre dereitos humanos, o Estado é responsable por toda a violación dos dereitos humanos que ocorra dentro da súa xurisdición e está obrigado a reparala sempre que lle sexa imputable. Con todo, a
A maior parte de quen padecen a pobreza extrema viven en países que tamén son moi pobres, os cales, con boas razóns, en moitos casos, poden cuestionar a imputabilidade exclusiva da pobreza e non están en condicións de reparar as violacións de dereitos humanos que ocasionan. De modo que excluir a outros estados e a comunidade internacional da obriga de reparar a pobreza non é xusto nin é realista. Nos países máis desenvolvidos tampouco é fácil concretar dereitos e individualizar responsabilidades. Veremos a continuación como no ámbito europeo deuse un avance ao asumir o Estado determinadas obrigas máis concretas. Vamos a falar un pouco do ámbito europeo. A Carta Social Europea, revisada no ano 1996, que constitúe a Constitución Social de Europa, que foi recentemente ratificada por España, contempla no seu artigo 30 o dereito á protección contra a pobreza e exclusión social e obriga aos Estados a garantir o seu exercicio efectivo a través dos seus seguintes compromisos. A adoptar medidas para promover o acceso efectivo en particular ao emprego, vivenda, formación, ensino, cultura, asistencia social e médica das persoas que se atopen ou que corran risco de atoparse nunha situación de exclusión social ou de pobreza, así como das súas familias. E, no apartado 2, insisten que hai que revisar estas medidas con vistas á súa adaptación se resulta necesario. Si comparado cos logros alcanzados a nivel de Nacións Unidas, os alcanzados en Europa supoñen un maior grado de concreción de dereitos e de asunción de obrigacións xurídicas por parte do Estado e que teñen un núcleo máis específicos, acceso efectivo a emprego, a vivenda, a formación, ao ensino, a cultura e a asistencia social e médica, e que tamén habilita para medidas máis amplas dentro dunha formulación global coordinada, entre eles a asignación de rendas en forma dunha renda mínima condicionada ao cumprimento de determinadas exigencias ou dunha renta básica universal para a cidadanía, concibidas en ambos os casos como dereitos susceptivos das persoas e non concesión graciables das autoridades públicas. No ámbito da Unión Europea, diversas institucións comunitarias veñen destacando desde hai anos o papel da renta mínima na loita contra a pobreza e a promoción dunha sociedade integradora en Europa. Non obstante, esta maior concreción nos contidos non sempre son suficientes e, ademais, poden resultar pouco efectivas por a acumulación de exigencias, unha excesiva burocracia, mesmo en algúns casos malos tratos institucionais. Existen, ademais, núcleos de pobreza resistentes á acción estatal, como as persoas sin fogar, e ás veces as medidas producen marginalidade, por exemplo, barrios ou polígonos de vivendas públicas. Para rematar, unha moi breve reflexión sobre a xustiza social e a caridade. Chegados a este punto, é o momento de retomar unha discusión tradicional entre quen analizou a pobreza, en particular en países onde a religión católica é o credo predominante. O seu combate debese afrontar desde a xustiza social, recoñecendo dereitos a favor das persoas pobres, ou vía a seguir é a caridade. Xa vimos ata onde chegou a labor de concreción das obrigacións dos Estados en orden á loita contra a pobreza e os seus fundamentos. Volvamos agora ao Código Ético de Cáritas, onde se di que a caridade é o fundamento da nosa identidade e servicio, fonte inspiradora dos nosos valores. Os 7 valores de Cáritas que se enumeran no seu Código Ético: centralidade da persoa, xustiza, solidaridade, participación, austeridade, espírito de mellora e transparencia. Voume centrar moi someramente nos 3 primeiros: centralidade da persoa, xustiza e solidaridade. Centralidade da persoa. A persoa é o centro da nosa acción. Defendemos a súa dignidade, recoñecemos as súas capacidades, impulsamos as súas potencialidades, promovemos a súa integración e desenvolvemento.
O Papa Francisco explicou que no servicio da caridade está en xogo a visión do home que non pode reducirse a un solo aspecto, senón que implica ao todo ser humano como fillo de Deus. Os pobres son, sobre todo, persoas. O segundo principio, xustiza. Traballamos pola xustiza e a transformación das estruturas inxustas, como exigencia do recoñecemento da dignidade da persoa e dos seus dereitos. E o principio 3, solidaridade. Caracterizanos o noso sentimento de unión os que sofren a nosa condición de igualdade e de xusticia. Os que sofren, e a nosa condición de igualdade e xustiza. Visto este código ético de Cáritas baseado na caridade, non se alcanza a ver unha diferencia esencial entre o trasfondo da xustiza social e o enfoque de dereitos humanos que ampara a creación de dereitos a favor das persoas. Apelo aquí ao sabio pensamento da nosa extraordinaria Concepción Arenal, relevante pensadora e activista social, cando dicía que hai tanta xustiza na caridade e tanta caridade na xustiza que non parece tola a esperanza de que chegue o día en que se confundan. E xa para rematar, como di o Papa Francisco, practicar a caridade no espírito da pobreza, aprendemos que a caridade é compartir. Xa remato. Moitas gracias. Eu só teño que dicir amén e pechar este acto. Moitas gracias, María Dolores. Eu casi me eduquei en Cáritas, máis que no seminario. Teño que quixera recordar hoxe para pechar este acto que desde o principio compartín con moitas que estades aquí hoxe aínda, algunas xa moi maiores que xa non están, pois a miña formación sacerdotal tamén en Cáritas. Estreneime como crego nun campamento de Cáritas con nenos do Caurel que nunca viran o mar. Vivimos unha experiencia preciosa ali. Cando María Dolores nos recordaba cosas tan importantes para a caridade, o sea, para o cristianismo, como é a dignidade da persoa, ou como é a identificación posible entre xusticia e caridade, inda que se chamen distintas. Eu recordaba tamén, ás veces, as críticas que sufrimos precisamente por non entender a fondura da caridade cristiá, que sufrimos, e por iso moitas veces tamén un dos eslógans que predominou en Cáritas algúns anos e que se repetiron é traballamos pola xustiza. Traballamos pola xustiza. É que traballamos pola xustiza. A persona no centro. Non vos vou botar agora aquí un discurso teolóxico, pero é que forma parte da esencia do cristianismo a persoa. Deus é persoa. A nosa religión non é impersonal. Tres personas distintas e un solo Dios verdadeiro nos ensenaban en castelán no catecismo. Por lo tanto, a diversidade e o respeto á persona forma parte do ser íntimo de Deus. E porque Deus é amor, e porque Deus é tres persoas en comunión, pois o cristianismo fundamentase precisamente no amor a Deus e no amor aos demais, e no respeto aos demais. Sin excepción. Por iso, outro dos eslogans moi bonitos de Cáritas, eu empecé a recordar hoxe así algún, pero que cada ser humano é teu irmán. Non dicimos cada ser humano bautizado, cada cristián bautizado é teu irmán. Non. Todo ser humano é teu irmán. Porque no cristianismo non hai límites para a caridade e para o amor. E por iso, calquera persoa que sufre, que é pobre,
velliño, orfo, inmigrante, desvalido. Por iso é importante recuperar, poñer a persona no centro. Canto, se de verdade amamos, compartimos, vemos no outro o rostro sufrinte do Señor, de Deus, canto máis damos, máis temos. E remato con unha cousa. Eu estou visitando a diócesis bastante. O que mellor percibo nas parroquias, sobre todo nas da cidade, que son máis das vilas, onde existe Cáritas diocesana, é que as parroquias que non teñen caridade, nas que non se vive a caridade profundamente, están mortas, están desaparecendo. Por iso, conclusión, a vida das parroquias e a vida cristiana, a vida da Iglesia é a caridade. Sin caridade morren as parroquias, pero tamén morre a sociedade, porque se non compartimos volvémonos moi egoístas e o mundo acabarase autodestruindo. De modo que fundamento do cristianismo, tamén para apoiar un pouquiño o que acaba de dicir María Dolores, e agora sí que remato, nada ni ninguén poderá sustituir a caridade. A caridade ben entendida como compromiso polo respeto da dignidade da persona e polo compromiso dos pobres, dos que máis sufren, e como un dos aspectos fundamentais do amor e da misericordia. Gracias. Gracias por eso.